galega sufrirá un recorte do 70% na cota da xarda e do 40% na do lirio. Os ministros de Pesca da Unión Europea pecharon esta madrugada o acordo. Agora os estados deben negociar a repartición de cotas. Cúmprese así os peores escenarios para a frota galega. Que podemos ver hasta ahora son datos pues nada satisfactorios, pero estaremos expectantes a ver si hay algún tipo de mecanismos que podamos desde Galicia ayudar ao sector a aumentar esas cantidades, esas posibilidades de pesca. Vamos en consecuencia. Ustedes lo que hacen O Partido Socialista segue sumando denuncias por suposto acoso sexual. A última do socialista Toni González, número 2 do Partido Socialista Valenciano. Dimitiu pero mantén a alcaldía de Almusafes. Di que todo é unha montaxe. En Galicia, o caso Tomé aflora as discrepancias dos socialistas galegos en desacordo coa xestión deste caso por parte da Executiva. O Partido Popular pídelles aos socialistas que asuman máis responsabilidades e o BNG que non sexa cómplice, que deixe de apoiar o PSOE na Deputación de Lugo. O temporal Emilia levou a neve ás Illas Canarias. É habitual que neve no Teide, en Tenerife, pero Emilia tamén fixo que nevara na illa de Gran Canaria, deixando imaxes as que os canarios non están afeitos. Mais aló da anécdota da neve, este temporal fixo que os servizos de emerxencia fixeran fronte a máis de 300 incidencias. A illa de Gran Canaria é a máis afectada con zonas costeiras desaloxadas. En este telexornal imos coñecer a José Cruz, un dos veciños máis lonxevos da Coruña. Esta semana fixo 102 anos e sempre destacou pola súa actividade e vitalidade. Moi coñecido polo seu traballo como electricista, agora malia a súa idade, mesmo ofrece concertos de órgano. Nuns minutos contanos el mesmo a súa historia. O Goberno e o Partido Socialista pasan polo momento máis crítico da legislatura e Pedro Sánchez opta pola estrategia da resistencia. Pero os seus aliados, Sumar e o PNV, pídenlle que actúe para deter os escándalos. Este sábado a lista de baixas no Partido Socialista engadíase o alcalde de Almusafes, implicado nun suposto caso de acoso sexual. Mentres Núñez Feijóo di que Sánchez encubría un rabaño de corruptos e machistas. Vamos en consecuencia. A estrategia de Pedro Sánchez pasa por aguantar ata que escampe ante a sucesión de escándalos que afectan o PSOE e o Goberno. Niso coinciden distintos medios desde El País a ABC. O objetivo sería chegar a pausa do Nadal e confiar nun reseteo da situación. A última dimisión protagonizou este sábado Toni González, número 2 do PSOE da provincia de Valencia e alcalde de Almusafes. Renuncia aos cargos orgánicos no partido por un caso de suposto acoso sexual, pero non a alcaldía. O PSOE vive unha situación crítica e a ministra de Defensa, Margarita Robles, pide que quen afaga, apague. Tolerancia cero contra la corrupción, apoyar al máximo la justicia para que la justicia dilucide responsabilidades. No queremos corruptos, no queremos machistas, pero al mismo tiempo los ciudadanos nos piden que trabajemos y trabajemos. Así que el que lo haya hecho, que la pague. Entre os aliados do Goberno, Sumar pregúntase cal é a aposta do PSOE despois de rexeitar unha remodelación profunda no Executivo e o PNV insinúa a posibilidade de eleccións. Creo que esa negativa significa que no se está calibrando la gravedad de lo que está ocurriendo en estas últimas horas en España y la indignación que corre por las calles con los casos de corrupción y los casos de presunto acoso sexual. Esta situación es absolutamente anómala en una democracia madura. O se cierra la hemorragia ya o convocatoria electoral. Esto puede aguantar así unos meses, pero no año y medio. O líder do PP desde a campaña electoral extremeña asegurou que o PSOE é un partido degenerado arredor de Sánchez. No son 3 golfos, no son 4, no son 10, no son 20, eran todos sus colaboradores. Ascendieron todos en Ferraz y en Moncloa y llegaron a vicepresidencias, a ministerios, a organismos claves del Estado. La corrupción y el machismo son estructurales en este Partido Socialista y en este Gobierno. ¡Estructurales! Insistiu Feijóo en que o PSOE buscou a impunidade cos ataques a xuíces, a UCO, a oposición e aos medios de comunicación que contaban a verdade. O xuíz da Audiencia Nacional, Antonio Piña, interrogou este sábado a Leire Díez e outros 2 implicados nos supostos casos de corrupción que afectan a contorna do PSOE. Os 3 saíron en liberdade, aínda que con medidas cautelares non poden saír de España.
Os tres investigados son Leire Díez, exmilitante socialista, presidente da SEPI, Vicente Fernández, e Antxón Alonso, socio do secretario da Organización Socialista Santos Cerdán na empresa Servinavar. O magistrado investigos polos presuntos delitos de prevaricación, malversación, tráfico de influencias e organización criminal. A caída de Tomé por supostas denuncias de acoso sexual golpea o socialismo galego. A dimisión do político moi próximo a Besteiro pon en xaque a Deputación en Lugo cogobernada por socialistas e nacionalistas. O Partido Popular pide aos socialistas máis responsabilidades e o BNG que deixe o goberno. A dimisión de José Tomé tras as acusacións de suposto acoso sexual dan paso a unha crise na que as voces discordantes dentro do partido xa se están facendo escoitar. Houbo xa unha dimisión, a da secretaria de Igualdade Silvia Fraga. Non está de acordo coa xestión levada a cabo pola Executiva galega. A situación de acoso ou outra conduta reprochable nesta materia pues actúe con total contundencia, con total garantía para as vítimas, caiga quen caiga. O secretario xeral dos socialistas galegos aseguraba 3 días despois de coñecerse a noticia que sabía do caso desde o mes de outubro, o igual que o resto da Executiva, pero que non tivo constancia da denuncia ata o pasado martes. Primeira que tuvo comigo, cando eu me acerquei a esa persoa para que me referira o que considerara oportuno, unha segunda con Lara Méndez e dous encontros que tuvo con Pilar García Porto, que eran as responsables da organización. Tomé vai fora do partido, pero seguirá como alcalde de Monforte, tampouco renuncia a acta na Deputación Provincial de Lugo. E chave para que socialistas e nacionalistas gobernen, precisan do seu voto como non adscrito. Desde o PP pídenlle aos nacionalistas que hoxe non quixeron pronunciarse, que non sexan cómplices. Retirar o apoio ao goberno entendemos é un exercicio de coherencia. Entre defender os dereitos das mulleres ou non poñer en perigo a continuidade do sillón, parece que optan polo segundo. Semana complicada para os socialistas galegos que quedan en máis dunha xestora na provincia de Lugo. Santos Cerdán vai ser citado a declarar como testemunha no xuizo pola expulsión dos 4 sedis socialistas de Santiago, Mercedes Rosón, Milagros Castro, Gonzalo Muiños e Marta Álvarez, que na actualidade son concelleiros non adscritos. A súa comparecencia foi solicitada pola representación legal dos sedis expulsados. O abogado dos demandantes pediu que o secretario de Organización do PSOE compareza por ser a persoa que asinou a resolución disciplinaria contra os 4 edís. O abogado tamén solicitou que declare como testemunha, entre outros, o exalcalde Xosé Sánchez Bugallo. O acordo de pesca da Unión Europea que se acadou esta madrugada en Bruxelas marca un escenario moi complicado para o sector galego, con recortes do 70% da cota da xarda ou do 40% na do lirio. Demetrio Morenza. Sí, foron 2 días de negociacións que o ministro español calificou de difíciles. Chega a dicir que foron moi difíciles nas redes sociais. E os resultados dispares. Se miramos para a zona do Mediterráneo, serían os máis afortunados, xa que esas cotas que se alcanzaban están por riba do que se agardaba nun principio, mentras que a parte máis afectada é a zona de Galicia, ese 70% que decía desde desconto na zona da xarda, vai afectar directamente ao sector. Unha noticia que se recibía con decepción aquí en Galicia, tanto do sector como da propia Consellería do ramo. Xa anunciaron que utilizarían todos os mecanismos que estiveran na súa man para intentar modificar de algún xeito este acordo acadado na Unión Europea. Con todo, aínda quedan pendentes as negociacións cas zonas costeiras que están fora da Unión Europea o que podería modificar en algún punto estas cotas. Os ministros de Pesca dos 27 daban por pechado o acordo de madrugada logo de 2 días de intensas negociacións. O representante español Luis Planas destaca o conseguido pros pescadores españois no Mediterráneo. La propuesta de la Comisión se situaba incluso por debajo, en 9 días hemos logrado 143, es decir, 134 días. Ha sido, como decía antes, una negociación francamente difícil. Pola contra do goberno galego, a primeira reacción é de preocupación pola sostibilidade do noso sector pesqueiro. O que nos chegou, o que podemos ver hasta agora, son datos pois nada satisfactorios, pero estaremos expectantes a ver se hai algún tipo de mecanismos que podamos desde Galicia axudar ao sector a aumentar esas cantidades, esas posibilidades de pesca. Unha preocupación que comparten dende o sector, especialmente polos recortes en especies como a xarda ou o lirio.
Moi preocupados sobre todo pola situación da Xarda e do Lirio, que seguen sen ter solución. Levamos 5 anos con cuotas provisionais, con ningún acordo cos países do norte, e esta vez ademais acompanados dun recorte do 70% na Xarda e un 40% no Lirio. 20.000 kilos de Xarda por barco é pouco menos que unha limosna, pescando nun solo lance, entonces vai ser moi difícil, sobre todo para circo e para arrastre vai ser un ano moi complicado. Aínda quedan por pechar acordos cos estados costeiros que non son membros da Unión, o que podería modificar lixeiramente a cota da Xarda para 2026. Seguridade Alimentaria alerta da posible presenza dunha bacteria nun lote de leite en pó da marca Nestlé. Trátase dun lote procedente dos Países Baixos de botes de 800 gramos de nitina 1 con consumo preferente en outubro de 2027. Recomendan non dárllela aos latantes. Esta mañá entregáronse na Estrada as medallas ao mérito de Protección Civil. O presidente da Xunta destacou a solidariedade e o compromiso de todas as agrupacións. Alfonso Rueda asegurou que o investimento en emerxencias é necesario, aínda que o seu rendemento non se perciba de maneira inmediata. Neste sentido, destacou que a Xunta investiu nos últimos 10 anos máis de 30 millóns de euros nos servizos de emerxencia de Galicia. Rueda agradeceu a todos os seus efectivos o traballo, destacando a axuda na vaga de lumes este verán ou na Dina de Valencia. Apostar polas emerxencias, por aquelo que aparentemente non se aprecia porque non se necesita, e o día que se necesita máis que ninguna outra cousa, a veces non é fácil nin é sinxelo, porque supón investimento continuado en mellora, en formación, en equipamento. E é rendible, claro que é rendible, porque o día que fai falta, se non o tes, arrepínteste toda a vida. Os servizos de emerxencia rescataron con vida un home no mar na contorna da Torre de Hércules, preto da Corna de Punta Herminia. Un particular alertou de que alguén fora arrastrado por unha onda e non podía sair da auga. O 112 mobilizou 2 embarcacións de salvamento e o helicóptero Elimer. Tamén se desplazou ao lugar a lancha da Cruz Vermella que conseguiu sacar o home da auga. 2 persoas máis resultaron feridas na beira-mar polo impacto da onda e precisaron asistencia sanitaria. Un lume calcina completamente unha vivenda no lugar da Touza, en Xunqueira de Espadanedo, na que vivían unha parella cunha nena de 4 anos. No momento do incendio non estaban na casa. As lapas tamén afectaron a 2 inmobles lindeiros. Él salió del trabajo, él vino acá y después vino acá donde mi madre. Y subió cuando mi hermana se quemó la casa, que sintió como un ruido en la puerta. Y claro, ya por el techo ya se veía las llamas. Eran contra as 11 da noite, foi o propio inquilino da vivenda o que alertou os veciños e tamén os servizos de emerxencia. Ya vimos que corría xente pa aí, xa chegaron os bomberos, e bueno, había 4 coches de bomberos aí, pero nada, non se pudo facer nada. A casa é toda de madeira. Bombeiros de Macedas, San Cibrao das Viñas e Pereiro trasladaronse a outro lugar, pero non puideron facer nada pola casa na que comezou o lume. Veuse todo abaixo e iso non pudemos aí xa salvala. E o noso traballo foi un pouco confinar ese incendio, non que non se propagase as vivendas máis próximas, paredes medianeiras, e o problema é que pasa o lume por as travesas de madeira. Lume que acabou afectando en menor medida a 2 vivendas lindeiras, unha en ruínas e a outra deshabitada. Tardaron ao redor de 5 horas en controlar o incendio, polo momento descoñécense as causas. No inmoble Cardeu vivían dende hai uns meses de alugueiro unha parella originaria de Colombia cunha cativa, ademais das súas mascotas. El dolor tenía una perrita, una gata, y da mucha tristeza, mucha nostalgia de ver que en un segundo, minutos, se derrumba todo. Documentación, los juguetes de la nena, la ropa mía, todo. Trasladaros a vivir cuns familiares, o Concello xa está en contacto con Cáritas para axudarlles a comezar de novo. A borrasca Emilia está castigando de xeito especialmente duro as Illas Canarias, onde os servizos de emerxencia tiveron que facer fronte a máis de 300 incidencias. A illa de Gran Canaria é a máis afectada, con zonas costeiras desaloxadas e 11 estradas de montaña cortadas polo temporal de neve e vento. Por raro que pareza, son imaxes das Illas Canarias na tarde deste sábado, concretamente dunha das estradas de montaña da illa de Gran Canaria, azoutada esta fin de semana pola borrasca Emilia.
A situación é especialmente grave en Gran Canaria, con 11 estradas cortadas ao tráfico por neve e por vento. Tamén están pechados en Tenerife os accesos ao Parque Nacional do Teide, onde se registraron ventos superiores aos 130 km por hora. A tormenta afecta tamén o resto da illa de Tenerife e en menor medida as outras illas do arquipélago. A borrasca trae tamén consigo fortes chuvias que provocaron inundacións nalgúns puntos baixos. En Fuerteventura mesmo houbo que rescatar unha persoa que quedou atrapada pola auga no seu coche. O outro aspecto que preocupa a Protección Civil é a forte ondada, con vagas de ata 7 metros nalgúns puntos das costas de Lanzarote, Fuerteventura e Gran Canaria. El oleaje es quizás lo más problemático ahora mismo, con lo cual es fundamental que la población se abstenga de acercarse a la costa. Asimismo, también sugerimos que la gente se quede sobre todo en casa. Hoy es un día de riesgo donde conviene limitar al máximo los desplazamientos innecesarios. O Estado do Mar aconsellou tamén a evacuación de algunhas vivendas próximas á costa do concello Gran Canario de Gáldar. No que vai desta fin de semana, a borrasca Emilia provocou nas Canarias máis de 300 saídas dos servizos de emerxencia. Os mercados empezan a notar a suba de prezos a poucos días das festas do Nadal, aínda que as praceiras recoñecen que non aumentaron tanto como o ano pasado. O marisco e o peixe empezan a mostrar incrementos nas etiquetas de venda. A parte dos altos prezos do camarón ou do percebe, os clientes acusan a suba das centolas, pero especialmente da ameixa. En menos de 10 días comezan as festas do Nadal e as prazas de abastos xa están a notar a afluencia de compradores. Moitos son os que veñen mercar para conxelar os produtos e evitar as subas dos días máis próximos ás festas. Ya llevamos mes y medio, 2 meses, que la gente se tiró a congelar, pero con ganas, sin presupuesto y sin nada, o sea que la verdad que muy bien. Esta semana que ven será a semana un poquinho máis forte, cara, nese sentido, pero bueno, ahora tamén xa están levando, para congelar xa están aproveitando. Son poucos días de congelado, daquela non lle afecta moito e sí que está vendo a xente con esa idea, sí. Produtos típicos destas datas como o camarón e o percebe tamén empezan a presentar prezos acordes, superando facilmente os 100 euros o kilo. As cigalas marcan entre os 45 e os 75 euros o kilo e as nécoras chegan aos 55 euros. Los precios es verdad que no subieron tanto como el año pasado, salvo en 2 productos, como es la centolla y la almeja. Después el resto se está manteniendo como otros años. A centola pasou en poucos días dos 24 aos 36 euros, pero son as ameixas as que amosan unha forte suba, chegando aos 48 euros o kilo as da variedade babosa. O peixe vai contendo os seus prezos polo momento e só a carne semella manterse estable para os próximos días. Será a vindeira semana con Nadal ás portas cando se note o impacto final nos petos. Son estes días de moito traballo no sector hosteleiro, multiplícanse os eventos especiais e as ceas. A facturación destes días rolda o 20% da caixa anual. Andrea Otero. Sí, de feito, esta fin de semana é a que congrega o maior número de comidas e ceas de empresa polo Nadal, ao redor da metade das reservas totais de todo o mes. As enquisas din que a maioría da poboación vai asistir a estes eventos corporativos, pero que cada vez son máis os que teñen que pagar o prato do seu propio peto. Xa son máis da metade. E se falamos dos prezos que escollemos para estes menús, para as ceas e comidas de empresa, estaríamos falando de alrededor de entre os 25 e os 50 euros. E tamén son cada vez máis as restaurantes e as empresas que piden un adianto por se houvese algún tipo de cancelación. O sector hostaleiro afronta días de moito traballo. Estamos en tempo de xuntanzas arredor de mesas servidas. Esta fin de semana e a próxima, na antesala do Nadal, son das máis demandadas para comidas con amigos e ceas de empresa. Preguntamos nun establecemento de Teo polo seu menú con máis saída. Menú de 55 euros, donde se compón de aperitivos, un primer plato, un segundo e un tercer plato, con sobremesa, viño, licores, café, todo eso. E baile, claro. Ir en grupo a comer ou cear sen reserva nesta época do ano é tarefa complicada. Moitos locais levan tempo completos. Os comensais apuran cada vez máis a palabrar mesa. Hai quen o fai con meses de adianto. Nos tamén solemos, cando facer a reserva para facela máis formal, pois pedille uns 30 euros de adianto por persona,
para así garantizar que as persoas que veñan están reservadas pues asistan á cena, claro. A campaña do Nadal é crucial para a hostalería. Pode supoñer entre un 20 e un 30% da facturación anual dos establecementos de restauración. Hoxe inaugurouse o Centro da Cultura Gastronómica das Rías Baixas no rehabilitado Pazo de Quintáns, en Sanxenxo. Alfonso Rueda dixo que a Xunta seguirá apoiando iniciativas como esta que contribuín a diversificar e desestacionalizar o turismo. O Goberno galego investiu neste proxecto preto de 30 millóns de euros a través do Plan Territorial do Litoral. Rueda asegurou que Galicia se está consolidando como un dos grandes destinos gastronómicos. A nosa comunidade recibiu ata o mes de outubro máis de 6,5 millóns de viaxeiros. Sanxenxo, as Rías Baixas, é a perfecta mostra desa Galicia que hai que vender fora, desa Galicia calidade que, como digo, necesita mostras reais, que a xente vexa, perciba, crea e conte. París acaba de inaugurar o teleférico urbano máis longo de Europa con case 2 kilómetros de lonxitude. Despois de 10 anos de ter paralizado o proxecto, a capital francesa conseguiu rematar a infraestructura, que conta con 1,8 kilómetros de percorrido. O novo medio de transporte permite reducir ata 20 minutos os desplazamentos en comparación co transporte tradicional. A liña conta con 4 paradas e está situada ao sur de París. Segundo as autoridades, é máis seguro, cómodo e barato cun tranvía. Un bo xeito de pasar a tarde do sábado é facer deporte. E para poñer o corpo ao límite, unha boa ocasión, é o evento que hoxe acolle o recinto feiral de Vigo, unha proba híbrida de forza e resistencia que se apuntaron máis de 3.000 persoas, Xoan Pereira. Si ese cadrón a proba que viría moi ben para despois das enchetas das festas de Nadal, aínda que nunca está de máis facer exercicio, poñer o corpo en forma. É unha combinación de carreira con 8 probas distintas a base de forza e resistencia. Trátase do maior evento deportivo en pista coberta de Galicia con 3.300 deportistas, maioritariamente homes, aínda que tamén se poden apuntar mulleres. Só hai que ter un mínimo de fondo físico e moita vontade para participar. Tomar a saída é o máis doado, porque logo de percorrer o primeiro quilómetro comeza a verdadeira dificultade. Por diante, 8 duras probas, como esquiar, remar ou cargar con pesas. Aí, iso sí, nivel afeccionado e nivel pro. Tenemos la categoría Open, que es donde la gente viene a probar, a pasarlo bien, con unos pesos un pelín más adaptados a todo el mundo, ¿vale? Que puede manejar todo el mundo. Bien, y luego está la categoría Pro, en la que ya tienen que llevar pesos bastante más exigentes. A disciplina está aberta a mulleres e homes de distintas idades e poden competir en individual, parellas ou equipos. Tenemos categoría femenina y masculina y categorías de edad desde 18 a 29, luego a 30, 35 hasta más 55. Entre proba e proba hai que dar unha volta ao pabillón, correndo cada vez 1 kilómetro. Un elevado desgaste físico que exixe ter un corpo en forma ou unha cabeza pouco consciente. Mal la cabeza estamos os dous, sí. Un poquinho de todo. Un poquinho de todo, a suma de todo. Compaginámonos ben, entonces vámonos, guai. Por eso temos a cara así decente, pero bueno. A precisión vai por dentro. Cabeça moi fodida, tens que ter un colega como este. É do melhor, qualquer idade, desde que haja vontade e força. Estamos ben. O evento naceu en Portugal e este é a segunda vez que se organiza en España, con récord de participantes. Hemos reunido 3.300 personas a correr. Es una auténtica locura. Y es el evento con más gente en un solo día de toda la prueba que se ha hecho hasta la fecha. O día híbrido gaña adeptos en cada edición, sobre todo entre os clientes de gimnasios. Quen sabe se algún día acaba sendo modalidade olímpica. O recinto ferial da Estrada acolle esta fin de semana o 12º Salón do Vehículo Clásico. Expóñense coches, autobuses e motos para a delicia de afeccionados e coleccionistas. A última feira de vehículos clásicos do ano reúne na Estrada durante esta fin de semana numerosos curiosos e afeccionados á mecánica. O que máis chama a atención? O estado dos coches, a antigüedade dos coches, o que lle gusta o mundo dos ferros, por dicirlo de alguma maneira, pues bueno, disfrutan un pouquiño de esto.
Autobuses, motocicletas e coches, moitos coches de distintas épocas, porque este salón é unha ocasión especial para poder ver de preto vehículos que non adoitan circular polas estradas e os que hai que tratar con agarimo. Hai que, de vez en cuando, cada semana, 15 días, enfendelos, telos un pouco a punto para que non se estropeen por estar parados, bueno, outras... Nada máis, telo nun local adecuado, que teñan unha... que non estén mollados, que teñan unha temperatura máis ou menos, para que non estropean os tapizados, e iso, tampouco nada máis. O club máis numeroso, o do SEAT 127, que reuniu case medio centenar destes turismos que se fabricaron entre principios dos anos 70 e dos 80. Seguramente que hoxe entrar no que é o mundo do vehículo clásico está un poquinho máis difícil porque está todo moi caro. Pero ver demasiados modelos de unha marca, pois supoño que lles gustará moito. Tamén é un modelo que se vendeu moitísimo, casi en todas as casas houve un 127. Máis de 400 Papá Noéis e algún Grinch percorreron esta tarde as rúas de Ourense en moto, unha iniciativa de carácter solidario. A recadación de fondos vaise destinar á Cruz Vermella para mercar agasallos para todos os nenos. Últimos retoques antes de comezar o percorrido. Hoy el reno va con gasolina, no va con zanahoria ni manzana. ¿Y con luces también? Sí, luces. Evidentemente, el espíritu de la Navidad. Un espírito que roxiu con forza este sábado polas rúas de Ourense. En torno a uns 9 kilómetros o contorno da cidade. Metémonos por o centro, casi todo, un poquito para que a xente vaya ao centro, vexa, e algúns compañeros incluso levan caramelos. Xuntáronse centos de Papá Noéis chegados de diferentes recunchos, aínda que tamén houbo algún infiltrado. Hai moito Papá Noel, pero Grinch tamén un paso hacia a Navidade. Dixeronme que había que traer un Papá Noel, entón eu trouxeno dentro do saco, cada un trae onde quere. Como me introduxen no mundo das motos, pois dixen, bueno, pois hai que participar en todas as actividades que me gustan moito. Para que lo vea la gente. E máis los niños todavía que le cantan máis. Ao longo de todo o percorrido espertaron sorrisos e ilusión. Escuché y me asomé y cuando los vi, bajé corriendo para grabarlo. Menudos Papá Noeles y además nos llenaron de caramelos. Sempre sacar unha sonrisa sempre merece a pena. E máis se vai acompañada dun fin solidario. Nos é unha iniciativa fantástica porque nos axuda moitísimo na nosa campaña de xoguete solidario. Campaña coa que ano pasado fixeron ao redor de 600 entregas de xoguetes en toda a provincia. E seguimos a coñecer aquelas vivendas particulares que se volven fitos pros amantes das luces e a decoración do Nadal. Dos primeiros en destacar polo alumeado da casa foron Nano e Charo, uns veciños de Ordes. Iria Soengas. Si, os donos desta casa de Santa Cruz de Montaos levan decorándoa con esmero dende o 2004 e cada ano engaden algunha novidade. Elementos como o Papá Noel ou o boneco de neve son froito do traballo e a maña de Charo coa máquina de coser. Logo de case un mes de montaxe levan xa días recibindo os que se achegan para gozar da maxia do Nadal no seu xardín. Algúns veñen de paso, pero os máis chegan adrede e coa familia para gozar do espectáculo. A fantasía de Nadal vai brillar aquí ata o Día de Reis, neste punto que non ten perda na Estrada Nacional que vai de Santiago a Coruña. Unha composición de Bach abriu o recital que ofreceu esta tarde na Coruña José Cruz, un sacerdote que aos seus 102 anos non deixa pasar un só día sen tocar o órgano. Conversamos uns minutos con el xusto antes do seu concerto. Di José que a puntualidade é a súa mellor virtude. E puntual e paseniño tamén, vímolo entrar no salón de actos da parroquia de Santo Antonio. Compensa o camiñar lento cunha cabeza áxil exercitada durante unha vida centenaria repleta de partituras e libros. Soy moi lector, he leído mucho. Novela, sobre todo novela negra, que me gusta. Durante máis de 3 décadas foi organista da Colexiata de Santa María. Unha peza de Bach abriu o recital desta tarde. Tengo mucho repertorio de partituras de toda clase. Tanto es así que después de 8 o 10 conciertos que he dado, no he repetido nunca la misma partitura.
Non quedaron asentos libres para escoitar a interpretación deste crego querido e admirado a partes iguais pola súa freguesía. Estoy dispuesto a todo lo que me piden, confesar y predicar alguna vez, y otras veces y diariamente con celebro. Cando está na casa, toca, lee ou entretense vendo tenis ou fútbol, sobre todo cando xoga o Madrid. Cuando pierde, sufro y duermo mal. Pero nin as derrotas merengues poden co entusiasmo vital de José, que acaricia as teclas do órgano coa paixón do primeiro día. Nestes momentos, a Catedral de Santiago acolle o seu tradicional concerto do Nadal. Interveñen a Escolanía da Catedral e o Coro Cardenal Quiroga, acompañados por membros do Centro Superior de Música de Galicia. O concerto conta coa participación de Adrián Regueiro, o órgano baixo a dirección musical de Sofía Rodríguez e Manuel Villar. O programa inclúe obras e composicións propias do tempo do Nadal, tanto do repertorio tradicional europeo como obras con amaños corais contemporáneos. Os asistentes gozan do Ave María e panxoliñas como a Belén Vin de Pastores, de Fers Noel ou a destes Fideles, entre outros. Cambio de rexistro na Coruña, concerto esta tarde de David Bisbal. O artista presentou o seu espectáculo Todo é posible no Nadal ante unha entrega do público nun coliseum abarrotado. E comeza a temporada de premios do audiovisual en España coa entrega esta noite dos premios Forqué, que recoñecen as mellores producións en cine e series en 2025. A gala comeza coa entrega da medalla de ouro dos Forqué á produtora galega En Malustres para recoñecer o seu traballo por facer cine independente con relevancia internacional. Cofundadora de Vaca Films e responsable, entre outras, de producións como Celda 211, El Niño ou Quien a hierro mata, entre outros títulos con candidaturas destaca tamén Sirat, do director galego Oliver Laxe, que opta a mellor longametraxe e o premio do público. Compite con Los Domingos, Más Palomas ou Sopa. O actor Héctor Alterio falecía este sábado aos 96 anos. A súa voz resoou no teatro e no cine con acento argentino. Desde unha raza a outra raza, como pasan... Naceu en Bos Aires e debutou como actor en 1948 coa obra Prohibido suicidarse en primavera. Traballou pola anovación da escena argentina durante a década dos 60. En 1975 exiliouse en España despois de ser ameazado de morte pola AAA, organización terrorista parapolicial anticomunista. La tregua, Camila, La historia oficial e El hijo de la novia son algunhas das súas películas máis destacadas. Pai dos intérpretes Ernesto e Malena Alterio, o actor recibiu o Goya de Honor de Honra en 2004 das súas mans. Héctor Alterio continuou nos escenarios ata o final da súa vida. Pois imos xa cos deportes. Mañá ás 4:15, xogo Celta Irene. Sí, de novo en Balaídos, faino ante o Atleti de Bilbao no segundo partido consecutivo na casa. Vemos agora máis cousas deste encontro.